cantar, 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 cantar como nos enseñaron a cantar, porque aprendemos a cantar, temos a obriga de enseñar a cantar, e iso é transmitir. O fío conductor de toda esta exposición é transmitir. A miña voz compañeiras non naceu para pasar. A primeira tentativa de que as cantareiras ou a poesía popular fose o obxecto do Día das Letras Galegas foi en 2023. Aquel ano era o segundo ano que se propoñía Luisa Villalta. Entonces, aí Luisa Villalta, pois, co beneplácito e co consenso de todos. Entón, o ano seguinte, pois, volvemos a presentala e desta vez quixemos que fose unha candidatura esencialmente feminina. Porque, pois, axuda a equilibrar un pouco máis unha balanza que aínda está moi desequilibrada. Todas xuntas non temos fronteira, ven comigo, miña compañeira. Xa Sarmiento, que foi o primeiro precursor de casi todo, quen recoñeceu por primeira vez o valor da nosa poesía popular, xa el dicía que eran as mulleres as que levaban, sobre todo, o peso da continuidade da tradición. Elas son as que recordan, as que teñen esa responsabilidade de manter e de transmitir o legado. Desde a Idade Media ata Rosalía, que empeza con cantares galegos, a nosa literatura está cimentada na tradición popular. Adiós ríos, adiós fuentes, adiós regates pequeños, adiós vista de los sueños, hasta cuando nos veremos. Dicía Gramsci, Antonio Gramsci, en 1949, el reivindicaba moito o papel do folclore e decía que o folclore debía ensinarse nas escolas, o folclore popular, para así eliminar esa fenda que había entre a cultura popular e a cultura alta ou clásica. Pois é aí onde queremos ir. Por primeira vez estamos falando de mulleres que nunha ampla maioría eran analfabetas e iso non impediu de alguma maneira que pudesen crear unha literatura extraordinaria con toda a calidade literaria que pode ter unha obra de autor. Aínda que pode haber rexistros de poesía popular, moitas veces non hai o nome das persoas que transmitiron ou que crearon esa poesía popular. Entón, o que fixemos foi, pois, axudarnos de musicólogas como Bea Busto, por exemplo. É delicado porque é certo, por exemplo, que unha candidatura que ten que ver ca oralidade que leve 5 nomes ou 6 nomes ou 7 nomes, sabendo que había centos, sí, espalladas por todo o país, que é como tratar de encaixar un paradigma da oralidade que é perfectamente belo e completo e fermoso e creativo, tal e como é, sin pasalo polo filtro do paradigma da formalidade, digamos, non? Creo que debemos de tomar esta designación destas mulleres, destas cantareiras que iban na candidatura como unha representación de todas as cantareiras que hai en Galicia e incluso de todos os cantadores tamén. Gustoume tamén que se personificara, non, en nomes concretos, porque moitas veces falase do anonimato, da transmisión oral, pero está constituída por persoas, claro. Entón, sí que me parece importante tanto poñer nome e apelidos como, bueno, en xeral, facer un recoñecemento a todas as cantareiras, a toda esta lírica de transmisión oral que é tan rica e que, ademais, está a orde do día dun xeito tan espectacular ahora mesmo que obviala sería un erro. Se chegan hasta hoxe é porque as cousas ben feitas, as cousas que din algo, non teñen tempo, son atemporales. Todo iso que se mantivese 300, 400, 500 anos na cabeza da xente transmitindo oralmente de boca a orella, iso é un milagre.
Eso é un exercicio de resistencia cultural de un pobo. Sí que vexo que a xente está super ilusionada e que para moitas informantes coas que falei é un motivo de orgullo verse representadas. Claro, elas non sei se entenderían a trascendencia que ten estar nomeada nas letras galegas. O concepto de autoría é un concepto romántico que para elas non ten ningún tipo de importancia. Sí que se sinten importantes dentro do colectivo. Sí, íbamos traballar. A un traballo calquera, unha casa dun labrador que fora grande. Íbamos traballar moita xente, moita. E nós viñamos buscar solamente por tocar a pandeireta e cantar. E elas aportan, en tanto que autoras, que é algo que non o pensamos así, pero elas aportan para todos, para o colectivo, que é algo super fermoso, que creo que deberíamos recuperar no século XXI, que non nos viría nada mal. Queremos que esta festa se entenda como unha festa plural e de todos. Pasamos por aí 3 estilos de imaxe. Un é así un poquinho máis amable, un é un poquinho máis punky e un é así cinematográfico, claro. Hai unhas mulleres aí cas pandeiretas e o vexo como poñéndolle máis a visibilización, que é a intención desta expo, nelas. Elas son as que o conservaron, elas son as que transmitiron, elas é de que a xente recolleu, a elas é a que se lle dedica as letras galegas, non me complicaría máis. Quedamos con este co-disruptor. Chámate mi morenina, moito gusto no modoe, cada cosa no seu teira, na pena nunca tu broe, cada cosa no seu precio, na pena nunca tu broe. Chámate morenina, e a vista de tanta xente, agora vaime quedando moreninha para sempre. Nos acordamos de vela parillar cantando sin pandereta, iba ao río cantando, iba a todos os sitios, cando iban a lavar a roupa, ela estaba cantando sempre. Eu iba coas vacas porque era o que vía, polas agras adiante e eu cantaba. Eu iba para o monte, subía arriba dun pino, eu cantaba. A miña nai cantaba tamén arrancando a palla no pelleiro, indo aos moños da cabana, en todos lados. Neste país cantaba toda a xente, excepto aquel que estaba imposibilitado por completo. Cantaba de dor, cantaba de odio, cantaba de amor, cantaba de alegría, de pena, cantaba expresando sentimentos, porque a canción, as melodías son realmente unha linguaxe diferente da palabra. Había fame, había frío, había ganas de vivir, unhas ganas de vivir brutais, que era o que motivaba o folclore. Onde máis se cantaban era tocando na pandeireta. Era un proceso de creación musical funcional para o disfrute, para o lúdico, para fortalecer a comunidade. Cando había unha recolleita ou xibo moiño ou en certas celebracións, nas festas tamén do pobo, pois daquela non había cantantes, nin orquestas, nin nada, entonces elas tiñan que facer a música. Ao mellor xuntábamos 4 ou 5, e aos voces botábamos coplas. Ti socializas nunha festa de pandeireta, eres nova, é mellor bailar, arrímaste, falas... Moceas. E miña abuela lle gustaba máis bailar, pero tiñan que tocar uns mentres bailaban os outros e despois cambiaban e para que esas que cantan o primeiro poidan bailar despois, as que bailan o primeiro turnan, remudan e así funciona esa solidaridade. Todo eso sábese crear porque se aprende, porque se incultura e para estar inculturada nese proceso tes que ter transmisión. Eu aprendín deles. Pandereteiras deberon empezar polos 62. Xuntáronse un grupo para ir ao Santiaguiño, a Padrón. Lle pediron a meu pai se podía facer un grupo de mulleres para ir a tocar. Non creían que lle pagaran por ir cantar, porque nunca se cantara, nunca foran ninguén. A poesía de tradición oral e a música de tradición oral, que son como dúas caras indisociables da mesma moeda, forma parte da vida, non son quen de pensar a súa vida senón é a través da literatura e da música. Son un vehículo de expresión de todos os sentimentos que as atravesan, das alegrías, dos pesares, dos amores, dos desamores, do compañeirismo,
das mediacións tensas entre os membros da comunidade. Porque a vida emocional nunha vila pequena no que todo o mundo se coñece perfectamente, todas as familias se coñecen, e calquer pequeno, por exemplo, un amorío entre dúas casas veciñas, é unha revolución en toda a aldea, e crea un montón de coplas, de ditos, de referencias. Construen coplas preciosas, maravillosas, con arrumas increíbles, super simbólicas, no que o que se di non o que se di, o sea, no que a auga non é a auga, sino que significa cousas. Pregúntame onde veño. Pregúntame onde veño. E de onde veño vou? Veño de casa do ferreiro que toda a noite mallo. As demens son moi interesantes, ou eran moi interesantes, porque son unha especie de bisagra entre o universo do folclore, porque tiveron actividade folclórica a través da agrupación de Aturuxo, non deixando de ser 5 labregas como tantas dentos había. Era a final do réxime franquista, estaba esa perspectiva do que era o folclore polo medio, andaba a sección femenina. A sección femenina, pois sabedes que iban por toda España ou iban recollendo pois a folclore, cousas que lles interesaban a eles, enseñaban as mulleres a coser, a bordar, a facer pasteles, que comentei que ali neses tempos non comía nadie un pastel, non se comía máis que caldo, pero elas viñan a enseñar a facer pasteles. Chegou a sección femenina, se encontrou con elas, viu que aquelo tiña certo valor, fixeron un concurso no Teatro Colón, en donde a elas as invitaron. Había moitos grupos folclóricos, eu estaba ali. Cando lles tocou a elas, que foron casi as últimas, elas iban de negro, como se vestían normalmente, que a súa pañoleta, a súa roupa negra, o seu mandil, e tocando a pandeireta. A xente eso xa impresionou. Porque cando acabaron de tocar, eu recordo perfectamente que se puxe a xente en pé, estuvo 5 ou 10 minutos aplaudindo, pero a xente en pé. Cajaraville, Manuel Cajaraville, era membro do xurado. Entón, miña abuela mirou e viu a Cajaraville chorando como un neno pequeno, pero a lágrima viva, sabes? E miña abuela nese momento se deu conta de que, de verdad, que eso que era algo grande, non? Era a primeira vez que unhas pandereteiras sin acompañamento de ningún outro instrumento subían a un escenario. Foi un momento histórico. Así pasou o invisible a ser visible, porque un home dixo, véxote. Pois das fotos de Dorote Schubart temos as de Rosa e Delfina, porque son as informantes dela. De Mens temos as de Dorote Schubart, pero temos tamén as da Asociación Aturuxo, das viaxes a Argentina, e, bueno, algunhas das fotografías que ademais son os que se deron a RAC, pero de Eva Castiñeira no apoio non hai nada. Entón, o único dato, a maneira de chegar a ela, será a través do fillo, que é a persoa que aportou a pouca información que a día de hoxe sabemos de Eva. A primeira das que se subiron ao escenario tocando a pandereta con un grupo de folk. Traballaba na Casa de Maceiras, conoceu na Maceiras, de oíla cantar, traballando. Foi cando lle planteara gravar a cinta. E salira aquela cassette, en donde por un lado estaba Eva Castiñeira e polo outro lado estaba o Cego dos Vilares. Bueno, Merche e eu tiñamos a casete, o sea, o Cego de Vilares non lle fixemos moito caso, pero a Eva non lo sabíamos todo, estaba sempre, todas as festas que íbamos, aprendimos a cinta completa de arriba a baixo. No mismo disco de Elías, sale ela. Nesta cinta de Barcelona, si, hai algo. É a primeira que se encontrou que non existe en ningún lado. Adeu! Temos un déficit tremendo de investigacións. Os nomes, as imaxes, as fotografías que se moven son as mesmas, non temos imaxes de outras mulleres, non temos nomes de outras moitas mulleres, non temos investigacións destas mulleres, non sabemos escribir casi nada de Eva Castiñeira, entón o que eu creo que se pon de manifesto é que se ten desatendido neste país a nivel académico, a nivel institucional, a nivel administrativo, a nivel de universidades, tense desatendido total e absolutamente o estudo e a investigación
do patrimonio inmaterial musical galego. Este é o boletín da RAG do 1912, o 58, que aquí é onde empeza a recollida de Dolores Cancela Pérez. Son estas de aquí, estas coplas, pero continúa nos seguintes boletíns. A Dolores escoitaron esas coplas, ela é informante. Interesante porque tamén pon unha información dela, non? Que é labradora, estamos falando en 1912, e de Carballo. Recollidos e enviados á Academia pola señorita Asunción Calvo Alonso, veciña de Vilasantar, partido de Arzúa. É dicir, que aquí temos unha das primeiras recopiladoras que polo menos atopamos na nosa biblioteca. Aunque me vexas con outro, non me perda o cariño. Aunque me vexas con outro, non me perda o cariño. Que donde fan moito lume sempre queda un rescaldiño. Que donde fan moito lume sempre queda un rescaldiño. Coñecín o Xocas, que foi quen me embebeu de novo nesta literatura. El sempre insistía e decíamo: é somero é máis importante que descubrir un castro. O castro casi é mellor que o deixen enterrado hasta que veña alguén que saiba apreciálo. E dicía, pero a literatura tradicional pasa e non hai que nas recupere. Aquí, pois, a partir do século XVIII, co padre Sarmiento, despois no século XIX, na contorna do Rexurdimento. E logo, pois, unha cadea de persoas, especialmente homes, que fixeron ese traballo, Ballesteros, etcétera, Castro San Pedro, que non estaríamos aquí de non ser por eses traballos previos. Se ben creo que o cancioneiro de Schubert de Santa Marina efectivamente supuxo un cambio de paradigma en moitos sentidos. Ao principio había un pouco de reticencia, isto non vale nada, non sei canto, pero o feito de que viñera unha señora é que fora estranxeira e que se interesase por unha música popular daqui. Acababa interesándose moitísimo. E o que ao principio había certa reticencia en abrirse, pois acababan sendo absolutamente generosos con ela. E xuntábase un informante ou unha cociña inteira con xente. Que moitas grabacións están feitas nas cociñas. Póñase no rinconciño coa súa grabadora, coa súa libretiña, e prácticamente non intervía, deixaba que ocorresen as cousas. Normalmente outros cancioneiros precedentes adoitaban manipular, é dicir, someter a cousa a compases e ás veces tamén corrixir o que o transcritor consideraba. Nós non hai compases cando se canta a música tradicional, prácticamente non se axeita ese sistema regulado que ten a música clásica. Vai transcribindo por grupos rítmicos. Eu veño do campo de dialectoloxía, é dicir, nós transcribimos exactamente, fielmente, según ela transcribía fielmente a melodía que escoitaba, eu, pola miña parte, transcribía literalmente o que o informante pronunciaba. E logo hai un detalle que non lle damos demasiado valor, a pesar de que para min é o máis evidente, que é que podemos escoitar as voces das señoras. Non é o mesmo ver unha partitura, que hai moitas partituras, ou ver simplemente unha letra como no arquivo de Ballesteros. Aquí estás escoitando que era o que cantaban Rosa e Adolfina exactamente, como cantaban e que dicían entre canción a canción. Logo tamén temos unha nómina de informantes nese cancioneiro moi importante, eso tampouco acontecera. Tiña un enorme respeto por os informantes e tiña unha habilidade especial para deixarse querer por eles, non? Chegou á miña casa no ano 85 ou 86 un exemplar do Cancioneiro Popular Galego onde había unha foto de Rosa e Adolfina e partituras que eu non entendía e dicen, que pasa aquí? E Rosa viu e Adolfina viron que había unha foto súa nun libro. Por que estamos nun libro? Estamos nun libro porque facemos algo importante. E esa mensaxe é unha mensaxe que Dorocelles regalou. E nese sentido era taxativa, o cancioneiro non é meu, é dos informantes. E por iso, polo que o deixou depositado aquí no museo,
E deixou outra copia tamén no Consello da Cultura Galega, para que a xente poida usalo como queira, cando queira. Sí. Vitrina, peana, pantalla. Este muro aí nos quedaría todo isto, un lateral e o lateral do fondo. Esta fotografía das veciñas de Avión, xunto con unha frase de Sarmiento, tiñan que ir máis grandes e máis destacadas. Despois van a ir os nomes todos das señoras, esos biches, non? Casi hasta o chan. Eu deixaría un metro que se vesa unha lista bestial de nomes de mulleres, que todas estas foron as esquecidas. Os que recollemos temos menos mérito, é dicir, temos o mérito de que polo menos somos sensibles a que aí hai un tesouro que hai que guardar. Pero máis importante é o papel das persoas que foron depositarias e transmisores dese tesouro. A de miña nai debe de ter los labradores en la siega, herba con la guadaña. Colla o móvil. Jardín de flores, reza la mitad de mis amores. Este é miña nai. Sí, sempre me fascinou a cuestión do tempo no arquivo. Sinto que convive o tempo no momento no que un escoita ese arquivo, non? O noso presente. Está tamén esa intimidade de quen está recollendo. Despois tamén está o tempo que se refiren esos cantos, porque moitas veces elas mesmas son as que din ai, pois isto cantábase cando eu tiña, pois, 20 anos. Pero logo ainda hai outro tempo máis ao que se poden referir os cantos que é na propia narrativa, por exemplo, dos romances. O sea, hai romances que veñen de moi lonxe. Encarnar os que xa non están a través da túa voz e ao un tempo innovar no momento en que ti tamén te expresas persoalmente a través desa poesía e desa música. Non? Entón hai unha tensión permanente entre o que permanece máis o que muda que é moi fermosa. Claro, a min Rosa Adolfina dime cousas moi no meu profundo porque cantaron canda min toda a vida, non? Pero hai outros avós e outras avoas que tamén me están transmitindo cousas a través dos arquivos. Poñoche exemplo do espectáculo de 586 cantos, que además está producido por esta casa, que me permitiu escoitar a outras avoas, outros avós de Muxía, de Carballo, e ver como eles enfrentaban as cousas da vida. Chus de cabra, cantamos a veces non deixas nada. Ai, como? Cando nos éramos niños, que agora xa... Espera, non grabas en ella nació un rey, el fillo da Virgen María. Esa é moi bonita. 586 cantos é un espectáculo que aúna dúas partes importantes do cancioneiro de Dorocé, do traballo de Dorocé. Por unha parte a imaxe e por outra parte o son. Foi precioso porque moitísima xente estaba moi emocionada de recoñecer o seu propio pasado, as propias cociñas dos seus avós, das súas aldeas, das coplas que eles tamén cantaban e que incluso continuaba a cantar. Estás vendo eso, estás te transportando aí, mentres ti estás como público sentado e a música, todo, non sei, é como un viaxe temporal, emocional, moi bonito. E este de aquí, entón? Este aquí sou eu. É usted, a apañar nas patacas. No ano 76 cheguei a Mesía. E estes de aquí sabe quen son? Esta é miña nai. É a súa nai. Eu tocábamos todas as noites, Xesusa, a señora Elvira, e máis eu veña a darlle voltas á pandeira para arriba e para baixo. Eu aprendín a tocar como tocan elas, coa mão pechada, para recoller todo o que quero, porque é unha zona rica en cultura tradicional, teño que ampliar o meu manetofón. Animei a uns alumnos meus, dixenlles que lles preguntaran aos avós, que preguntaran e que escribiran algo do que recollían. E entonces aquilo que a mí me pareceu importante fúmolo de alguna forma estruturando en fichiñas pequenas, unhas de color branca, outras de cor azul. Eu xa estaba en Fuxan os ventos, daquelas tocaban Fuxan os ventos. Moitas das cancións que toca Fuxan foron recollidas ali. Sabe cantar, pois é que é máis veñente. Agora non sei moito, non? Hai que se llama. A noche buena teño yo. Xa non empezará. Pidió a Cristo que non lo adormentara para vir salir el sol debajo de su morada.
Ti estás cantando e cantas un romance, ou un cantar de cego, ou unha foliada, ou un desafío, calquera cousa, entonces ves quen canta, porque normalmente despois destas actuacións había paparota, traían uns chourizos, a xente da aldea xuntábase, unhas empanadas, era unha festa. Utilizamos melodías tradicionais con letras políticas ou con letras sociais porque é un momento necesario. E o único que pretendíamos era dignificar a música, que fora quen de seducir de novo aos oídos que estivesen atentos. Eu tiña nunhas caixas unhas 600 cintas e dixen, bueno, é momento de facer unha compilación boa, de digitalizalo. Entonces, o lugar que responde a esa independencia e ese desexo de protexer a identidade e tal, é o Museo do Pobo Galego. E, bueno, o único que vos pido é que o digitalicedes e que o tratedes ca mesma dignidade coa que recollín. Ten que estar a disposición de todos, de todas. Porque é patrimonio de todo un país. Pois empezou polo 92 e naquele entonces estábamos nunha agrupación aquí en Santiago, en Cantigas e Agrimos, e o director adicábase moito a ir de recolleita. Chegas ao bar do pueblo, hai algún gaiteiro por aquí, algunha pandereteira, ou pois a casa de non sei quen, ou a casa de non sei canto, e a verdad que a xente sempre foi moi amable, enseguida che abrían a porta, ao principio desconfiaban un pouco, logo de onde ves. Chegábamos á aldea, buscábamos a taberna e, bueno, lle botabas morro e dicías, bueno, nós viñamos aquí porque dixéronnos que aquí nesta aldea, nos tempos de antes, había moita xente que cantaba e que bailaba e... Ai, pois sí. E con quen podemos falar? Pois con tal persoa, con tal outra, entón a partir de aí íamos. Chegoulle unha xente que lle fixo volver a cando eran novas, que lle fixo volver a tempos de mocear, a tempos de pasalo ben, a tempos de bailar. Nos, no momento en que subimos ao escenario por primeira vez, que eu creo que a ser a un escenario grande, por primeira vez que foi aquí na praza de Cervantes, naquel momento a xente ni siquiera sabía o que estaba escoitando. A xente quedou impactada, pero pa ben, no sentido de que quero saber de onde ven isto. Nos, como outra moita xente, como Mercedes Peón, como asociacións como Sacarandaina, Cantigas, Brincadeira, o sea, que o traballo de recopilación, o traballo de recuperación, de alguma maneira, tamén axudou a que isto se expandise, a que isto seguise vivo e que a isto cada vez teña máis recoñecemento. A investigación, ¿no? E tamén a transmisión da literatura, da música e do baile tradicional fíxose recentemente, vale, a través das asociacións culturais. Ademais, son organizacións que empezaron a sacar ante o público a nosa música tradicional, a facer recoñecible para o pobo galego algo que estivera silenciado moitos anos durante a dictadura, e ao final desta dictadura atreveronse a sacar do armario a toda esa cultura, as cantareiras, os gaiteiros, os bailes, os traxes, un montón de elementos da nosa tradición, que sen estas asociacións estarían perdidos. Durante moitísimos anos foron unha infraestructura fundamental, ocupando moitas veces un papel que nas sociedades en sitios máis pequenos, como poden ser Vimiáns ou Camariñas, non estaba coberto, que as institucións públicas non cubrían. Estas asociacións cubriron a formación musical de moitos dos cativos. Dito isto, creo que é un arma de dobre filo tamén. Que descanse no asociacionismo, dalle ese certo matiz heroico de fomos nós os que salvamos, e iso é extraordinario. Pero tamén ensombrece, creo eu, a falta de apoio institucional que históricamente houbo, e que creo que tamén é importante colocar en riba da mesa. Hai que seguir recollendo, sí, claro, sempre. E cando xa non haxa ninguén desa xeración, hai que seguir recollendo. E cando eu teña 90 anos, que me recollan, claro que sí. Sempre hai que seguir recollendo. Temos o apoio, gracias ao traballo de Dorocé, Pablo Carpintero tamén depositou recentemente moitos arquivos, moita xente. Xente como a Mini, por exemplo, que a súa vez é un das persoas que aportou moito tamén a todo o arquivo de apoio. Todo o meu traballo co tempo estará aí a dispor de todo o mundo. Responde tamén a un xeito moi galego que é o procomún, o saber en man común. É como unha fonte, ¿no?, de materia prima musical, además en estado super puro,
que moitas veces xa non se atopa, non? Como falaban? De que falaban? De que maneira decían as cousas? Que non é pois, como se fala ahora, nin como se ligaba. Non sei, é que moitísima información de todo un pueblo, de toda unha idiosincrasia, de toda unha forma de ser humano que é nosa e que está aí, para todo o mundo. Eso é unha fantasía. Creo que debería haber incluso traballos co arquivo, coa cidadanía, o sea, coa cidadanía nas escolas, en diferentes lugares. É unha ferramenta que hai cosas que son moi interesantes e que se pode traballar moitísimo con el. Pois para coñecerse a para coñecer de onde ven o seu povo, as súas raíces, o seu contexto. Entren no Apoi, donde foran os seus avós e bisavós, buscan ali por localización, concello de, e miren todos os informantes que hai ali, a ver se algún vai ser o seu avó ou a súa avoa ou a súa bisaboa, e vostedes non teñen nada grabado, e resulta que unha muller que se chamaba Dorothea Schubert, viu por aquí, a finais dos 70, e grabou o seu bisavó e a súa bisaboa. É como todo tan globalizado que de repente ter un vínculo co sitio onde ti és ou a tua familia ou que sexa, sabes? Como que parece que dentro de todo global necesitas eso que te ate a algún sitio, sentirte ti como parte de algo. Aquí está o meu corazón, se o queres matar ben podes, mais como eu te levo dentro, se o matas tamén ti morres. Marchamos para Coruña, eu marchei con 11 anos, xa fomos todos para Coruña, entonces da aldea pouco recuerdos tes da casa. Sigue existindo a casa ali en Agranzón, está ali, pero está abandonada, está cerrada desde fai 56 anos. Os informantes auténticos foron desaparecendo, desapareceu a aldea, o que pasou coa cultura material, pasou bastante tamén coa cultura espiritual. E chegamos á porta dunha casa, e saleunos a señora, unha señora maior, vestidiña de negro, e estábamos nesta conversa ca señora, e a señora, pois, ben, amable con nós, e sale o fillo de detrás, e di, vos aquí a que vides? Non, que estábamos preguntando a túa nai que se en algún tempo cantou ou bailou, e di, miña nai non sabe nada deso. Entón a señora dase a volta, miraba así po fillo e dille, e ti que sabes si sei ou non sei? Eso é a visualización desa ruptura en que pasou na nosa transmisión oral. Nunca lle dimos importancia, nunca lle damos, porque de hecho a maior moitas veces estaba cantando, rompéndonos a cabeza e dicíamos que calar a boca, que nos daba lata. Que la pudera coller, que la pudera coller, unha truita de pé, son cantares vellos, non sei que son. Entre os hermanos que nos reunimos así, por lo menos decimos, pois mira, recoñecen algo do que facía, que daquela non se lle daba, pois dáselle agora, bueno. Claro, cando empezaron, ainda vivía Franco, sabes? Salían a tocar, moita xente no pueblo, a maioría do pueblo se burlaba delas. Na vida de Rosa Adolfina as emocións foron moi intensas e foron tamén causa de rumores na aldea, esa vida animada de das mulleres solteiras que iban a cantar a casas de fora, a traballar a casas de fora, sen marido, etc. No último ano que fomos foi o ano que casei e eu dixenlle que non lle dixen que tuve unha nena e non podía ir cunha nena dun mes que non había... Ese mundo acabouse, quedou aí grabado, quedou recollido, algunhas poucas persoas somos de algún xeito depositarias deso, porque vivimos en directo e transmitírsenos, digamos, de xeito emocional, pero ese mundo morreu. E agora hai outro, e eso dá unha sensación de valeiro. Nunca volví a coller panderetas, che, a verdad. No, están aí, Temos 3. Tocan diferente, cada unha toca diferente. Será Jota. Tiña la cara pencosa como un ovo de perdiz, en cada penca unha rosa e no medio unha flor de lis. En cada penca unha rosa e no medio unha
como a flor de lis. Mentre siga cambiando e adaptándose, vaise transmitir a seguinte xeración. Bota leña nese larea, que se xa toxo macho, que vai entrar a bailar, porque bailo carra. Eu xuntei a música tradicional co jazz, pero hai xente que a xunta coa música electrónica, hai xente que a xunta co rock and roll, hai un montón de iniciativas desde os anos 70 que fuxan os ventos, empezaron a facer cos instrumentos tradicionais outra cousa diferente, pois agora é o noso turno, a ver que facemos nós. Digamos que eran puntos, pero ese punto foi como os barcos, van avanzando e van abrindo Ronsel. Bueno, pues o Ronsel agora xa se ve o que é, quero dicir, cantos grupos hai agora galegos de xente de 20 e algo anos que se basean en coplas en toque de pandeireta. O que queremos non é que estea recollido nos arquivos, tamén que estea recollido nos arquivos, por suposto, pero non para quedar nos arquivos a tradición, sino para que saia fora, para que fermente e para que a xente nova a asuma e a reinterprete, porque a continuidade da tradición é a continuidade da nosa cultura e a continuidade da lingua tamén. Sentimos que nós sí que somos xente que aprendeu moito de todas estas señoras. Que é un proceso vivo, en constante evolución e cambio, e ser parte dese proceso pois é moi emocionante. Nos pasamos moitas tardes aquí no Apoi investigando, e aí sacamos moitas melodías, moitos ritmos que serviron de base para despois facer as nosas propias composicións ou arranxos sobre elas. Eu tiño un cansiño e vos entendez, tanto cansiño tuveras, Santo Antón pode ser xuez, meu corazón canta honor, murmando ao rei que nos presentemos, Marianais. Malo se o can, malo se o morder, que por causa do can Santo Antón me quixeron prender, meu corazón cando nos veremos, mando ao rei que nos presentemos, Marianais. Pois sí que ten pinta de ser unha muller brava, brava, forte, Tamén hai que cambiar, non se pode tocar tampouco sempre aquilo que tocaba, porque tampouco tiñamos máis que tiñamos 3 opcións ou así. E daí non salías tampouco, así que está ben que fan cousas novas, non? Porque todo evoluciona, non? Pero todo ten unha raíz tamén, entonces todo ven de aí e me alegro moito do rexurdimento que ten agora a música galega, que senón se hubiese perdido todo. Falamos de mulleres que cantaban, nos collemos esas músicas, esas letras, e agora como que ese recoñecemento delas tamén nos involucra a nós, que devolve a involucralas a elas, entón como hai moita xente polo medio e iso é moi guai. Baila Manueliño, Manuel baila, baila Manueliño con Adelaira. Con Adelaira, nena, con Adelaira, baila Manueliño, Manuel baila. O amor do Manuel meteuse no corazón, ha de ser o derradeiro después de la salvación. Baila Manueliño, Manuel baila, baila Manueliño con Adelaira. Na cerna da propia tradición está o de mudar. Facer pequenas modificacións para que fale da miña aldea, para que fale do meu contexto. Obsesionámonos un pouco pensando que é a música tradicional, que é a literatura oral, que é o baile tradicional, e esquécesenos un pouco preguntarnos que queremos que sexa. Escoitas moitas coplas tradicionais e botas as mans á cabeza e dis, bueno, pois dan conta dun tempo. Sí, genial, pero igual a mí non me apetece cantalas. Porque eu non quero que o baile, a música e a literatura do meu país sexa sexista, por exemplo. Non quero que poida danar a ninguén. Agora, o que estamos vivindo non é o universo da industria.
É dicir, a industria chegou a nós. Que ver ata que punto todo este fenómeno axuda a fortalecernos ou ao final é un proceso de consumismo nun universo que tamén fagocita o noso patrimonio musical para sacar beneficio económico. O risco é que o folclore para nós, para a miña xeneración, para min, o folclore é un todo. Non é simplemente unha melodía e unha letra, senón que responde a un sentimento, unha maneira de vivir, unha maneira de interpretar o mundo. Claro, agora a pregunta do millón é como transmitir eso. Se deixaches de ser meu, non deixei de ser quen era, por morrer unha andoriña, non acaba a primavera, non acaba a primavera, ai la la la, ai la la la. Teño unha frase no libro Enfoliada na Vila que atribúa a Mahler, aínda que non está claro quen é o autor desa frase. Di, a tradición non é a adoración das cinzas, senón a transmisión do lume. Todas as tradicións sobreviven, sendo inmateriais, porque se transmiten. Eu non vou transmitir o mesmo que transmitiu Rosa, pero transmito a idea, a idea de xuntarse para cantar, que penso que é a idea máis forte que hai en esta tradición que nos chegou. E seguimos indo ás foliadas. E tocando. E tocando. A xente quere cantar e bailar porque sí, porque xa forma parte da súa maneira de sentirse como galegos. Unha das cousas que quería demostrar a Dorothea Schubert cando veu aquí é que a música non ten fronteiras. Hai moitas melodías que son iguales aquí que en Noruega e que nos Balcáns. Fomos a Algeria, fomos a ver Díaz e Adufeiras de Salitre, non? Unha das miñas compañeiras aturuxou, e nese momento todas as mulleres que estaban ali comezaron a aturuxar. Só necesitaban escoitar a unha compañeira aturuxar para darse conta que aquilo que nós estábamos facendo era tremendamente próximo ao que elas estaban facendo. Eu, cando miña abuela deixou de tocar, que iba a deixar de tocar xa deixaban de tocar, pois eu dixen, abuela, eu quero pandeireta, quero que me des a min. Entón vasnos deixar a pandeireta de Rosa para a exposición de cantareiras. Un orgullo que estea no museo, incluso quen queira tocala, que pode tocala. Se queredes facer unha foliada con ela, está permitido. Moitas gracias. Creo que non hai ningún estilo musical ahora mismo que non bebera unha cantija, un algo, unha referencia, aunque sea pequeniña, a esta nosa música, non? Entón, ten que haber continuidade. Cando hai tanta xente, é imposible que de repente, A algúns lle quedará algo de pouso, sí. A outros non, probablemente. Pero aos que lle quede, xa está a semente outra vez. Que confío en que, por lo menos no tocante á transmisión oral, ás figuras das cantareiras, pois isto vai servir desde logo para poñeras no centro e para que moitos nenos e nenas que non coñecen esta parte da historia pois poidan empezar a interesarse por ela, non? Claro que sí. Esa rapazada se sinta orgullo pola música, pola festa, que realmente coa música en galego podemos chegar a moitos lados. Creo que ese o nomeamento para as letras galegas da poesía tradicional e das cantareiras sirve para algo, pois debería servir para isto, para que as institucións públicas se poñen as pilas, se dean conta de que estamos ante un patrimonio valiosísimo que non pode quedar escondido no caixón. Da igual a época, a poesía popular ten unha demanda continua, sempre con miradas novas, coa actualidade do momento, incluso anticipando futuros. Sempre haberá un presente para entonar o que se ven cantando desde hai séculos. É que a poesía oral é o espello no que mirarnos, no que vernos reflexadas para continuar, copla a copla, co fío da súa transmisión. Todo isto fai parte da creación desta exposición, é dicir, do traballo de musealización dun patrimonio vivo que, como tal, precisa seguir sendo investigado. Son moitas as mulleres da que aínda continúa a haber pouca información, polo que sería de interese seguir xerando coñecemento en conxunto, tamén coa colaboración da sociedade, achegando calquera dato ou nome que poida resultar relevante para seguir sacando á luz o noso patrimonio. Casas todas, ven o carro das
casas todas